Ola, hoxe os vamos a contar este conto que se chamase Basilia e a súa familia. Nosotros os pasamos na radio as nosas voces cando quieran. Valeria. Sí, pasachedes as voces. A radio e añadimos un pelín máis de texto para que se fixera máis largo, que non era moi corto. Esperemos que vos gustara. Moi ben. A familia de Basilia, por Gracia Iglesias e Sara Sánchez, editorial Miagua. La voz de... Ahora mi paina Basilia ia ver a súa familia. Para festexar o Nadal tamén mandoulles unha postal. Mentras esperaba o avión, cantaba con moita ilusión. Lo, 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 lo. Estaba moi emocionada. Basilia era moi afortunada. Mais a neve que caía arruinoulle de súpeto o día. Cada vez estaba máis triste. Parece que o corazón de Basilia non existe. Vaya que mal, xusto antes do Nadal. Todos os avións non estaban voando e toda a xente chorando. Achegouse un coro de ras, repericando as súas campás. Pase, pase, xa verá que contenta vai estar para poder desfrutar este coro escoitar. E foi cantar para así poder festexar. Dindondán, non te lamentes máis. Celebrou coa túa xente. Dindondán, xe inteligente, celebra o coa túa xente. Que guai, pero teño que marchar, que chego tarde, moitas grazas por cantar. Basilia, toda apurada, soltou unha risada. Jijijiji, e marchou a comprar algunhas castañiñas para as súas filliñas. Para cear non teño nada, ninguna chufa escabechada. Non teño ninguna couxiña, pero xa mirarei pola casiña. Apareceu Marceliña, coa súa sobrinha, as dúas vestían de vermello, mentras as abellas atraían. Ai que dor, ai que medo, esconderse nun seto. Preparei algún alimento, un caldo ben graxento. Nun caldeiro ben grande todo o mundo come de balde. A Basilia, moi ansiosa, entroulle unha risa nerviosa. A todos lle doía a barriga de tanto que se rían. Non está meu sobrinho adorado de enfeitar a árbore e o encargado. Todos queren adornar para asuntos participar. A tartaruga Filomena tivo unha idea estupenda, unha actividade divertida para facer con toda a familia. E estábamos emocionados buscando agasallos. Adornala nos ben podemos, con todo o que topemos, e reciclando cousas da igual que sexan malas ou boas. Basilia, máis animada, riu as gargalladas. A súa risa alegrou a vida inteira como se fose tamborileira. Rindo e cantando, ia camiñando. Non teño guitarriña para cantar que nos pansoriños, cos meus amiguiños que son tan bonitiños. Chegou entón Aparicio, seguido dun gran bolicio. E con guitarra e trompeta montou unha canción perfecta. Aquí está a pandereta e aquí está a orquesta completa. E o autobús musical estaba a punto de empezar. Con gafitas e corbatitas chegaron as croquetiñas. As croquetiñas, con ese nome tan especial, son unha banda descomunal. Entre unha trompeta e unha maleta formaron unha orquesta. Tomasa, ben acompañada, puxo bisco na entrada. E con pastel de amor fixeron unha festa de esplendor. O bondadoso Valentino levou un fran de santiaguiños e a coala Clementina comeuse a tarta de tina. A señora Cabra casouse con señor Xirafa. E fixeron unhas filloas de queixo de cabra. E tamén os cadros antigos tran recordos de amigos. Basilia lembrou a súa vila. Timoteo e Cateliña, mazapán e brillantina. Basilia riu encantada. Jo, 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 unha festa improvisada.
Seguiron chegando amigos, tremenda montaña de abrigos. Chegou o cocodrilo que viña de visita do río Nilo. E cando se dirixían á mesa, alguén chamou por sorpresa. Era o señor Castor, que tiña frío e agora ten calor. Con unha cea tan maravillosa, esa noite sí que foi boa. E coa ilusión, a tartaruga saltou da emoción. Así foi como Basilia estivo rodeada da súa familia. Despois foron ver as estrelas, mentras poñían candeas. Porque iso é de corazón, amizades en condición. E a mona Basilia pasouno genial ao longo do día de Nadal. E colorín colorado, este conto está rematado. E pola cheminea saiu disparado. ¿Queredes preguntarlle algo os nenos de quinto? ¿Sí? Ximena, queres preguntarlle? Sí, pues que fue muy divertido porque añadiste como más cosas y fue más divertido. Muy bien. ¿Alguien más quiere decirles algo? ¿O preguntarles algo? ¿Os gustó? Sí. Ah, mira, Uriel. Bravo. Muy bien. Díselo a ellos, que han hecho ellos. Otro aplauso. Muy bien, chicos. Listo. Recogemos entonces. Final.